estades aquí, todos que estades aquí. En primeiro lugar, moitísimas grazas a todas e a todos por estades aquí neste arranque do que eu confío en que sexa a campaña de Italia, non a campaña de Rusia. Por tanto, hai moita diferencia entre unha e outra. Como vedes, eu apóiome nesta rapaza porque representa a emerxencia dunha xeración que é a que vai levar adiante e convertir en realidade os soños que moitos e moitas tivemos hai moitos anos e que daquela foron en gran medida frustrados e desta vez non pode ser. Polo tanto, aquí estamos no comenzo dunha loita cívica, pacífica, dialéctica e dun proceso de pedagogía. Eu estou convencido de que o primordial que compre facer cando se lanza unha alternativa, como neste caso alternativa en común, polo tanto, perdón, en Marea, que tamén é o común. Sí, non foi freudiano, foi simplemente que a Marea do común cidadán, non? Bueno, pois, isto, coido que o que representa fundamentalmente é que o proceso que houbo no último ano e medio en que a cidadanía e as clases populares, sobre todo as clases traballadoras de toda a caste, máis agredidas, máis atacadas por un poder ignaro, por un poder despótico, por un poder que goberna contra os cidadáns, pois decidiu que xa estaba ben de limitarse a ter que reclamar cousas, a mobilizarse en plataformas de autodefensa e moverse na sociedade civil, a ver si as súas reivindicacións, as súas protestas eran recollidas por representantes electos, e a cidadanía decidiu que ela mesma debía ser non só eleitores, senón elexibles, e iso foi o que cristalizou fundamentalmente durante a campaña das eleccións municipais. E hai un feito, a Galiza, que sempre no ámbito do Estado tivo esa imaxe tópica que nalgúns tempos atrás dicíase que era un país habitado por vacas e por xente máis mansa que as vacas, foi precisamente a Galiza das mareas. Houbo fenómenos de unidade popular ao longo do Estado, moitos moi importantes, pero onde houbo realmente mareas, candidaturas de unidade popular, non son grandes cidades, senón en vilas e en concellos pequenos, até 70 candidaturas foi precisamente en Galiza. E iso é o que agora en Marea catapulta e lanza a palestra do combate para que as Cortes do Estado muden radicalmente e para que abramos xa a dinámica dunha fase de proceso de remate dun ciclo político, de remate, polo tanto, do finiquito ao réxime bubónico, como a peste, máis que borbónica, e que comence, polo tanto, a recuperación pola cidadanía da súa soberanía, que hoxe non existe realmente, é unha simple apariencia, e para iso que mellor que xente nova como Alexandra e como tantos e tantos que están nas candidaturas das 4 circunscripcións galegas e xente que, polo tanto, representa a nova cultura política. Esa cultura política onde quen combate nela non combate para ter un medio de vida, non combate para facer disso unha profesión que dure canto máis tempo mellor, sino combate para ser realmente representante dos cidadáns, e o que vai ser, neste caso, Alexandra, pero non só ela, todas e todos os candidatos de Pontevedra, porque imos facer un pleno de tal naturaleza que non vai ver máis deputados e deputadas que os de En Marea. Falar das Ponteveiras, falábamos antes desa enquisa do Cirno, que xa está por aí, que nos dá 5 ou 6 escaños, máis alá de si é certo ou non, que sabemos que a prensa nunca traballou para nós, está claro que ten un efecto que está xerando moita ilusión e moito ánimo na cidadanía, non? E ese é o noso reto, como dicía antes, que para mí o máis importante é que todas esas persoas que imos a chegar o noso grande area a este proxecto o fagamos con ilusión. Moitas das que estamos aquí hoxe, como decíades antes tamén, comezamos a traballar xuntas hai cousa dun ano, porque sabíamos que a saída da crise ten que ser colectiva. En pouco tempo conseguimos materializar unha ilusión
nunha ferramenta real para transformar a realidade. E conseguimos cidades como Santiago, Coruña, Ferrol, son cidades agora gobernadas pola cidadanía para a cidadanía. Aquí en Vigo aínda non conseguimos votar ao emperador, pero bueno, somos a única forza real de oposición a pesar dos atrancos que nos ponen as institucións. Eu recordo o día, despois das eleccións municipais, que estábamos na Praza da Princesa e había unha alegría compartida por todos, e iso é o que nos move hoxe a estar aquí e cada vez somos máis. Nestas eleccións pode estar en xogo o futuro das próximas décadas. Estamos vendo como o réxime do 78 estáse quebrando. Parecía que este réxime pactado polas elites era inamovible, que era monolítico, pero como di a canción de Cohen, hai unha grieta en todo e por ela entra a luz. E iso é o que nos ten que quedar claro, que hai esta pedra para cambiar as cousas. Aproveitala e temos que empezar con ilusión nas municipais. O fixemos, pero agora, ademais desa ilusión, temos o deber de continuar co proceso. E para iso, eu e outros compañeiros demos o paso adiante, pero non o imos facer sós. Non podemos facelo sós, porque sería un erro pensar que isto é unha cuestión de cambiar a unha persoa por outra. Eu creo que este proceso ten que ser colectivo, que temos que cambiar a forma de facer política, cambiar as institucións. Non queremos chegar a un xogo coas cartas marcadas. Queremos chegar ali e cambiar as reglas do xogo. E para iso é importante que a cidadanía se active e que nos acompañe todo o proceso. Porque ninguén mellor que a nós sabemos cales son as nosas necesidades. Eu son muller e nova e aos que teñen o poder extrañalles vernos dando un paso adiante, porque somos as invisibles de todo isto, non? As que pagamos a crisis, a xente nova cunha tasa de paro de máis do 50% e as mulleres, como vemos que a brecha salarial cada vez é maior. Pois nós somos precisamente as que temos que estar aí e non quedarnos cos brazos cruzados. E pode parecer difícil, eles dirán mesmo que é imposible, pero na primavera demostrouse que sí é posible. E tamén, nesa altura, empezamos a traballar xuntas, como decías ti, ese é un reto importante. Traballar xuntas, cooperar, tecer rede, e iso é importante, porque tamén dos afectos, da cooperación, é de onde sacamos a forza para seguir traballando cada día. O día a día das de abaixo é o que construe este proxecto, e nas rúas, cos veciños e as veciñas, coas amizades, coa familia, hai que espallar a nosa rede, porque ninguén o vai facer por nós e agora é o momento. Porque neste inverno, entre esa luz polas grietas, e nazan flores como na primavera. Moitas gracias.